Hola, ¿qué tal? Benvidas, benvidos. Son Iago Gordillo de Recuncho Gamer, como pongo aquí arriba. Veño a falar un pouco do meu libro, que pasa que neste caso non é un libro, senón que trátase dun proxecto audiovisual que falamos sobre videoxogos, neste caso en galego, que tamén creo que, bueno, iremos comentando as características do proxecto, pero creo que é un dos poucos que no apartado audiovisual está cubrindo o tema do videoxogo en galego, e que neste caso ten tamén un aspecto divulgativo, intentando tamén chegar a públicos distintos, non só públicos que están familiarizados ou que lles atrae de primeiras o contido de videoxogos, senón incluso de intentar chamar a atención de xente que non lle chama o mundo videoxogo, pois intentar destrozando mitos e todo isto. É como moito mellor ver un pouquiño do que estamos facendo aquí en Recuncho Gamer antes de que os aburra con todo isto, pois imos ver un pouco do que estamos a facer. Hola, que tal? Benvidas, benvidos ao Recuncho Gamer. Lume! Pois iso, aquí imos repasar 5 series que tiveron videoxogos. Pois no caso da Rale temos uns cantos casos ben curiosos. O xogo máis normal sería unha especie de aventura gráfica que saiu na primeira PlayStation, aunque quedou só no Xapón, que a verdade non se veía mal. Pero que tamén tivemos cousas como esta, na que se intúe de cando en vez a sintonía, cando non hai un efecto de son. Na Dreamcast apareceu un periférico que nos permitía mergullarnos na experiencia dun dos deportes máis intensos que se nos poda ocurrir. A pesca. Unha caña de pesca. Entón, nada, te a seguir reportaxes como se estuveses aí na revista Fin de Semana, só que bailando. Quen veríamos un Santiso bailando con isto? Buah. Gastimos e estiven como 2 semanas facendo casas e construyendo aí a tope. Ese é un dos meus xogos favoritos. Logo tamén encántame o Assassins, por exemplo. Alex Fidalgo, que tal? Que tal? Como estás, Iago? A única vía de escape que tiven durante o confinamento foi a Super Nintendo Mini que me deixouma o meu cuñado e estiven xogando Super Mario Kart. Unha pasada, foi o único momento prácticamente que fui capaz de deixar un pouco a cabeza, enfocarme noutra cousa e darme un pouco do que estábamos vivindo. Pero ao final do día, o obxectivo dunha empresa de videoxogos é intentar facer feliz a xente, intentar facer que se entreteñan, que pasen un bo rato, e sobre todo traballar nun momento como foi o lanzamento da Nintendo Switch, unha honra. Como se chamaban? Urcullo, Cthulhu. Urcullo, sí, o Lendakari. Pois nada, eso sería un pouco o que estamos facendo aquí en Recuncho Gamer. Nada, comentar que o proxecto xurdiu, bueno, lanzouse, digamos, en outubro do 2020, así que é un proxecto que nace da pandemia, e iso con un pouco a vocación de adaptarnos tamén ás distintas plataformas, redes sociais, porque ao final tanto YouTube como Twitch, que son os principais sitios nos que estamos facendo contido, pois son redes sociais, porque ao final aí o interesante é sempre pois chegar a xente que comente, que tamén participe na conversa, nos temas que propoñemos, ou incluso que xeren eles contido, pois cos comentarios, pois dan ideas a novos contidos. A verdade é que sempre hai que xogar moito o de adaptarse tamén co perfil. Entón, imos ver un pouco o que estamos facendo no YouTube e no Twitch, aínda que logo tamén falaremos de outras redes sociais que están tamén agora tendo bastante peso, como son TikTok ou o propio Twitter tamén a maneira de usalo, para conectar con xente que lle pode interesar ou atopar nova xente que lle pode interesar isto e participar nele. Entón, no YouTube, pois unha das cousas que temos, aparte de que sexa en galego, sí que nos gusta facer un pouco esa abstracción de que se fala do global ao local, pois neste caso pillamos unha cousa, perdón, ao revés, do local ao global, pois neste caso facemos unha cousa inversa e damos a volta, que pillamos unha cousa global, como son os videoxogos, e imos intentando darlle pois esa proximidade que poden ter buscando temas próximos. Entón, un exemplo que temos aquí clásico, que como é o Xabarín Club, que para unha xeración de galegos e galegas pois é unha cousa que está bastante presente, pero se hai alguén que non lle chama moito o tema dos videoxogos, pero sí que ten esa nostalgia polo Xabarín Club, pois intentar
atraparlos por aí, digamos un pouco, pois sacar esos temas, presentar xogos de Shin-chan, do Marsupilami, do Doraemon, toda esta serie de cousas. É unha maneira de traer xente, igual non vería un contido sobre videoxogos, pero sí, ao ver que hai outros elementos que, pois, que se pode identificar, pois intentar que levante esa curiosidade e pase pola canle. No YouTube, ao final, traballamos un pouco con iso. Logo tamén xogamos un pouco cos formatos. Neste caso, pois fixemos unha especie de pequeno capítulo dunha sitcom, pero adaptada a videoxogos. Sería como coñecimos a Fortnite, no que era basicamente como un resumo de 2 horas que estivemos probando a Fortnite, pois contado como unha especie de narrador. Se alguén coñece a serie esta de como coñecín o Fortnite, pois é un pai que lle conta historias aos seus fillos de como coñece os anéis. Neste caso era, bueno, vou dicir a personaxe interpretada por mí, non sabemos moi onde está a personaxe onde non, pero sí que era un pouco contándolle as miñas gatas, pois como coñecemos o Fortnite. É unha maneira distinta de presentar un xogo que igual a xente non o coñece, pero se yo pos a través deste formato un pouco parodia dunha serie coñecida, pois é unha maneira de eso, presentar contidos sobre temas que a priori non nos poden chamar, ou sí, pero que o formato pareza o máis atractivo posible, pois xogando ca parodia, xogando tamén un pouco co humor, porque ao final a divulgación tamén, canto máis amena, pois mellor. Un dos formatos que falaba antes que é bastante interesante en canto ao de o feedback no YouTube en canto a xente que propón temas, pois temos unha sección de reaccionar a bandas sonoras nos que en cada vídeo a xente propón quero que, eso, gustaríame ver que escoitar a banda sonora, pois eso, Super Mario Bros, do Golden Sun, do Mega Man, e propoñen cancións. Eu veño tamén de ter formación musical, en este caso o que sí que fago é moitos dos temas que me propoñen a primeira vez que os escoito, mais intentamos analizar, pois, eso, claves a nivel musical, pois eso, facendo un pouco de divulgación tamén do videoxogo, porque aparte entendemos o videoxogo non só como un produto lúdico e de ocio, que o é, senón tamén como cultural, onde confluen moitas artes, e diría que un dos produtos artísticos máis completos, sempre que ten esa vocación máis artística, máis que de negocio. Pero, bueno, unha cousa que tamén pasa co cine, e outras disertacións nas que non imos a afondar hoxe. Entón, este sí que é un formato bastante... É sinxelo na parte de que non ten unha preparación de guión, que é unha cousa máis espontánea. A verdade é que a xente, pois, bueno, entende que é interesante o que lle podo aportar comentando sobre esas pezas que coñece, e hai un pouco esa retroalimentación de eu coñecer pezas novas de videoxogos, poder falar sobre temas relacionados con bandas sonoras, por exemplo, moi interesante cando son bandas sonoras de xogos antigos, porque temos que falar das consolas que funcionaban como instrumentos musicais, ou, bueno, sempre hai curiosidades interesantes, entón o formato que fomenta moito esa interactividade co público e ca xente que chega a estes vídeos. No apartado de Twitch, pois sí que fuximos un pouco desa, bueno, temos esa vocación de aportar algo máis que ver unha persoa xogando un videoxogo, entón normalmente xogamos videoxogos nos que xa temos especie de guión de puntos chaves sobre os que podemos aportar un pouquinho máis. Por exemplo, este caso no Sonic, pois falábamos precisamente de que existía unha versión do Sonic traducido ao galego, como estás vendo aí, Zona do Tiro Verde. Ademais, pois eso, comentamos aspectos sobre a música, o sea, digamos que vimos que o xogo un pouco máis estudiado tamén para que a xente que está vendo a alguén xogando, pero tamén teña máis información ou poda ter curiosidade. E a parte boa do Twitch é que ao ser en directo, unha retransmisión en directo, pois temos un chat no que a xente, se ten algunha dúbida ou algún aporte ou algún apunte, pois coméntao, e a verdade é que é un formato que, claro, non coñecíamos nin nós mesmos hasta que nos metimos nesta aventura de Arcuncho Gamer, e a verdade é que funciona moi ben que a xente que entra e comenta. Sí que ten unha vocación un pouco máis de entretenimento o Twitch que o YouTube, porque o YouTube, ao final, temos ese guión para facer unha cousa máis pausada. Pero logo, pois eso, intentamos tamén eso, sacar máquinas vellas, neste caso unha Mega Drive. Aí é interesante eso, porque xurdan as preguntas. Xente que nunca vi unha Mega Drive, ten curiosidade que eso dun cartucho, outra xente que igual sí que a tiña, ou lembra, non, eu tiña unha, pero que tiña os botóns vermellos. Entón, dá para eso. A conversa enriquecese moito ca interacción do público. Eu creo que tamén axuda tamén un pouco a fidelizar, o sea, unha relación que estás alguén ao outro da pantalla que tamén se dá unha conversación e che responde, pois ainda que non sexa só polo contido en sí, senón polo acompañamento, eu creo que a xente no Twitch funciona un pouco máis neste sentido. Digo, por dar un pouco chaves do que eu estou notando nas distintas plataformas tamén, que ás veces non está todo relacionado co que é o mundo videoxogos, senón un pouco cas formas de comunicar nas distintas redes.
Tamén estamos probando bastante no Twitch, aparte da xente, que isto falamos logo tamén de convidados que tivemos ao longo dos 18 meses, pois tamén eso, a xente que teña unha consola na casa, un xogo na casa, se hai un xogo que permite botar partidas a distancia, pois eso, organizar unha serie de partidas que tamén se convierte en unha especie de salón de clube de lectura, só que mentras votamos, pois aquí neste caso un Bomberman ou un Tetris, pois temos tamén unha sala de voz na que a xente pode falar conosco e falamos pois eso, sobre as novidades de videoxogos da semana ou comentando cousas da partida. E a verdade é que este é un formato que non tiña nada de fe, pero a verdade é que sempre que poñemos en marcha unha destas partidas, en canto pasan uns 15-20 minutos, comeza a entrar xente e a verdade é que sí que tamén, bueno, como medio de socialización, eu creo bastante interesante. Neste caso, pois, tamén aquí compañeros de Balea Vermella, tamén que é unha canle de divulgación científica en Twitch, que tamén se pasaron un día, estaban aquí ca cámara tamén xogando connosco. Todo isto, estas partidas estamos falando de o público pode sumarse ás partidas desde a súa casa se ten o xogo en cuestión. Normalmente intentamos que sexan xogos de balde para que canta máis xente pode sumarse, pois mellor. E logo xa a parte de entretenimento, isto foi xa un pouco derivado, un pouco da casualidade, pois eso, fomos falando tamén un pouco facer eso, directos directamente con música, que son case shows un pouco de improvisación, o que a xente pide cancións, un pouco que pasaba con reaccións antes no YouTube, pois aquí directamente tocar. Ao principio era máis de videoxogos, agora é un pouco de todo. Se nos piden unha muñeira, se nos piden a de Chanel, todo o que vai saindo. Pero eso sempre é moi interesante, as posibilidades da Twitch. Falamos de convidados, pois, entre os que tivemos de momento, pois, así por citar as máis coñecidas, estiveron tan xogueiras tamén foi no Twitch, ainda que logo quedou un formato podcast. Imos ter tamén esta semana que entra, o domingo, vai estar Esther Estevez, do Digo Choeu, pois tamén neste caso o primeiro foi en directo, sería unha cousa de Twitch, e o segundo fomos a gravar con ela a unha zona por aí en Santiago, nada, estamos acabando de editar o vídeo, teremos aí un pouco de tamén pois achegar figuras que igual nos relacionamos directamente co mundo dos videoxogos, pero ver que se achegan e que é un produto que se pode consumir como a xente que ve cine, que baila na discoteca ou que lee un libro. Entón, é un pouco tamén esa mensaxe que queremos dar de normalidade do produto do videoxogo. Iso, como comentaba, o podcast, pois eso, normalmente son formatos máis conversacionais, agora estamos facendo directamente no Twitch, antes estamos dentro da canal de YouTube da cadena SER de Coruña, agora xa non estamos ali. A verdade é que, pois iso, tamén é unha cousa de Reconcho Game, intentamos tamén, pois, tocar os xogos non habituais ou ter perspectivas distintas das que temos normalmente. Entón, aquí pois, intentamos rodarnos da mellor variedade de xente con distintos perfis. Neste caso, pois, temos xornalistas, pois, xente de deseño, de comunicación audiovisual, iso, para ter distintos enfoques sobre os videoxogos. Pero xa vos digo, aquí máis ou menos estamos sorrindo, que sempre cun ton bastante amable e desenfadado. De impacto nos medios, pois eso, perdón, antes do impacto nos medios, sí, quería falar de TikTok, aparte, sobre todo, TikTok neste caso, últimamente sí que está sendo, bueno, está funcionando bastante ben no noso caso, que son os formatos curtos, que ao final, de momento, o que estábamos facendo ata agora era, pois, coller estratos curtos, como moito dun minuto, de vídeos de YouTube ou demais, levalos a Twitter, a Instagram, a TikTok, pero agora xa estamos tamén comenzando a traballar en facer algúns pequenos vídeos xa máis pensados para este tipo de plataformas, máis ben no que sería no aspecto de iso, de que sexan dun minuto, concisos, autoconclusivos, que nun minuto contamos unha cousa, unha pequena anécdota ou algo que sexa de interese, porque ao final tamén é unha forma de chegar a xente que igual non vai aparecer polo YouTube ou polo Twitch. Se temos un traballo feito no YouTube ou no Twitch que o podemos ensinar noutros sitios e a xente a partir de aí conecta, e aproveitar un pouco o traballo feito nos outros lados, que igual non está super adaptado, pero a xente se ve aquí un contido que lle interesa un minuto que había en Twitch e aparece no TikTok que lles gusta, pois tamén funciona. É tontería non intentar leválo a máis sitios cando é un esforzo mínimo máis sobre que xa se fixo. Tamén eso, estivemos en distintos medios, sobre todo dentro do que ven sendo a televisión e a Radio Galega. Estivemos no Twitch do Digo Choeu. Tamén eso, aparecimos en distintos programas da Radio Galega e tamén en medios de prensa, pois eso, tanto no Fugas da Voz de Galicia e nos diarios, pois eso, falando un pouco tamén de... Sí, a veces un pouco máis polo perfil de facer contido en Twitch en galego e outras veces pois polo propio concepto de falar de videoxogo. Falaba antes eso, dos vídeos dun minuto, que agora estamos traballando en novos formatos.
Tamén estamos aí, seguimos co tema da música dándolle bastante, tamén estamos probando, ainda non chegamos a poñer en marcha, pero o de ir facendo roteiros por aí, por Galicia adiante, en streaming. Por exemplo, cazando Pokémon, que hai un show de cazar Pokémon pola rúa, pois probando alguna cousiña así, máis que pola rúa, pois eso, ir por paraxes ou paisaxes así bonitos, e incluso con xente tamén, facer estes viaxes con xente, logo sumado con todos os convidados que fomos tendo. Dentro dos vídeos do minuto, pois teníamos o exemplo deste, do Dicionario Gamer, que é unha das colaboracións que estamos facendo agora semanais, pois eso, en cada vídeo, nun minuto, falamos dun termo relacionado con videoxogos. Así que, se os parece, imos ver un dos últimos, que foi este sobre o cel shading, coa colaboración de Punto Gal. Toca falar do cel shading, e non ten nada que ver con Célula de Bola de Dragón Z. Ou pode que sí. O cel shading ou toon shading é unha técnica de iluminación e representación de obxectos 3D que procura imitar a apariencia da banda deseñada ou dos debuxos animados. Para chegar a este efecto, aplícanse cores planas sobre os obxectos tridimensionais e unha iluminación segmentada en intensidades, con sombras máis duras e simplificadas. Ademais, acostuman contar con contornos que marcan as figuras das personaxes. Os primeiros xogos coñecidos por usar este efecto son Jet Set Radio e o Fear Effect. Co paso dos anos, esta técnica foi contando con variantes para adaptarse a distintos estilos de debuxo. Desde os trazos ben marcados do Okami, un sombreado como feito a lápiz do Valkyria Chronicles, ata a elegancia e cores pastel do Saber. Esta técnica rematou tamén no cine con experimentos como a Scanner Darkly de Richard Linklater e, sí, moitos videoxogos baseados en dibuxos animados colleron este estilo, así que aquí está, Célula con cel shading. Nada, pois iso, sería un pouco o formato que temos no... que estamos levando a case todas as plataformas que son, digamos, en formato grabado. Entón estaríamos falando de TikTok, de dos Reels de Instagram, que digamos que sea un pouco, sí, foi un pouco a imitación de Instagram do que facían en TikTok, que son vídeos tamén de 1 minuto como máximo. Polo xeral potencian un formato vertical, por iso nos estamos aquí co cadrado, que xogar un pouco no límite. Logo tamén o levamos a Twitter, a Facebook e no YouTube, en a página web que temos, que é recunchogamer.gal. E a verdade é que sí que ás veces, pois iso, é chegar públicos que a verdade reacciona moi distinto a xente igual que nos chega desde Instagram, que a de TikTok, incluso ás veces pois chega bastante non galego falante, pero que ten curiosidade, porque, bueno, entre os subtítulos e tal, pois vai entendendo, bueno, pois creo que é interesante porque ao final tamén é unha cousa interesante de ter un contido que, aínda que estemos facendo en galego, se hai maneira de facelo chegar a outros sitios, que o contido en sí, independentemente do idioma no que este, pois é interesante. Para iso tamén axudaría ferramentas de YouTube que axudasen a facer subtitulado de produtos que están en galego a outros idiomas, como sí que pasa cando se fan contido en portugués ou en castelán, pero iso é unha batalla xa máis lenta. Pero sí, a verdade é que é un tipo de contido que interesa se é capaz de chegar a entender o contido, co cal estamos contentos nese aspecto. E agora faremos da cousa, digamos, un pouco tamén a máis... Claro, estamos falando dun proxecto que a nivel de acabado ten un acabado tirando hacia o profesional, aínda que o proxecto é semiprofesional porque realmente agora mismo sí que xera unha serie de ingresos, mas non é un proxecto que sexa completamente sostible, digamos, co que levamos feito. Pero sí que estamos xa comenzando en cousas que están dando un pouco esos visos de sostenibilidade que pasan por eventos presenciais, principalmente, unha serie de patrocinios que estamos buscando. Neste caso, pois, claro, falamos, isto é unha reflexión un pouco a raíz tamén do que me está pasando de ir visitando varias escolas con rapaces, todo isto, que hai un pouco agora o síndrome do futbolista nos streamers. Vexo moito rapaz que, pois eso, un Ibai ou, bueno, ou distintos streamers que chaman a atención, é un pouco como modelo, cando realmente estamos falando como o efecto futbolista, porque xente que poda vivir de ser futbolista de élite, pois son os menos, no caso de streamings é o mesmo. Entón, eu aí sempre intento falar de que hai que ver, digo, tens que ter un interese, unha pasión ou algo sobre o que queres comunicar, se interesa meterte no mundo de comunicación sobre algo, e logo centrarte no que te interesa e ver se ten algunha serie por algún lado, pero non ser streamer porque tal plataforma, Twitch ou YouTube vaiche dar o soldo, senón que neste caso pois nós o que intentamos facer é
Isto todo que contamos na rede, que tamén se pode ver na rede, pero facelo e adaptalo a formatos, pois iso, espectáculos en auditorios, pois facendo un pouco de gamificación, pois iso, algún trivia, algún cuestionario que a xente do público, que pode xogar desde o seu móvil. Facemos tamén, pois iso, conversas polas escolas, pois tamén un pouco segundo que nos piden. Ás veces falamos un pouco máis sobre o que é facer contido en galego, que é un pouco que estamos facendo tamén hoxe por aquí, e outras veces, pois máis falar sobre videoxogos, que é un pouco o que imagino que máis ou menos vos contou antes Galo, na anterior ponencia. E imos falar precisamente eso, nas escolas, pois tamén intentamos colaborar tamén de que poden usar videoxogos como ferramentas didácticas para as aulas. Por exemplo, temos o caso do Assassin's Creed, que ten un modo se chama historia ou de visita turística, na que as recreacións que teñen da Grecia clásica ou do Antigo Egipto pois poden coñecer máis sobre estas dúas épocas dunha maneira moi inmersiva e interactiva, que sempre é máis atractiva que igual algunha das formas clásicas de ensinanza. Pero con igual que temos isto que está claramente marcado, pois sempre hai como pequenas escollas que podemos facer. Por exemplo, un xogo moi tonto como pode ser o Pan, que era algún igual do que nos está vendo recordará que era un xogo de reventar burbullas que iban botando por aí, pero temos que na terceira edición deste xogo o que facían é que era en cada fase aparecía un cadro. Entón, pois pode ser unha maneira tamén pois eso, de coñecer obras pictóricas pois a través dun videoxogo, ou tamén temos falado cun docente, David Paz Novoa, que nos di que ele usa o GeoGuessr nas aulas. O GeoGuessr é unha ferramenta que basicamente é un xogo que che poñe nun lugar do mapa, nunha rúa, como co Google Street View, e ti tes que saber vendo ao teu redor que país é. Entón, pois, dier que cos rapaces ensinalles a saber onde se pon o sol, se o mar está de tal sitio usando compás, e logo, pois, os distintos símbolos, pois, idiomas ou dominios que podes ver en algún sitio. Entón, é unha maneira que ele está, por exemplo, facendo xeografía ou axudando aos rapaces a orientarse en mapas e todo isto a través dun videoxogo. Entón, eu creo que sempre é interesante o videoxogo, moitas veces está demonizado, pero isto, como en todo, igual que hai cine bo, cine malo, hai videoxogos malos ou mal uso dos videoxogos, pero pode haber un uso moi bo e que pode ser moi interesante. Por último, por ir rematando, colaboracións nas que estamos agora mesmo, pois eso, distintos concellos, como por exemplo o Concello da Coruña vimos de facer un documental sobre videoxogos ambientados na Coruña. No Museo de Videoxogo pois tamén temos levadas varias opcións aí, por iso teño aí a Galo en boa estima, ao redor do videoxogos. Principalmente do que temos traballado é sobre un proxecto de música de videoxogos pois levadas a actuacións en vivo, concertos, e tamén algunha colaboración con distintas universidades. Imos ver un pouquiño do documental este que fixemos sobre a Coruña para que vexades tamén un pouco o formato. Como na vida real, a Avenida de Alfonso Molina é o principal punto de acceso á Coruña. Nel temos unha recreación da embarcación que nos dá a benvida á cidade. Iso sí, non poderemos adentrarnos no centro da cidade, pero temos como puntos principais de descarga o Peirao de San Diego, unha tenda que semella de mobles, non preguntedes por qué, e tamén pasamos por Arteixo, concretamente polo polígono de Sabón, rotonda incluída, e por Meicende. Aínda así, deixense intuir barrios máis periféricos como Mato Grande ou Elviña segunda fase. A verdade que foi bastante interesante o traballo sobre isto, porque ao final descubrimos que hai máis de 10 videoxogos ambientados na Coruña e outros sitios de Galicia tamén descubrimos que pode ser así, ou que hai relación, por exemplo, cos xogos de fútbol, pois sempre temos equipos galegos por aí pululando. A verdade que sí que temos intención de intentar continuar isto, pois estendelo ao resto de Galicia, non sei se todo de golpe Galicia ou provincia a provincia ou como xurda, pero sí que creo que é interesante e sí que son cousas que pois non o que falábamos antes, do local ao global, pois a través de unha idea que buscar videoxogos próximos aquí, pois vemos videoxogos
que son coñecidos internacionalmente que nos que aparece pois eso, a nosa contorna. Nada, logo por rematar un poquinho outras máis cousas, mentres antes, por se vai entrando algunha pregunta antes de rematar, pois nada, temos tamén unha especie de tenda na que facemos así unha especie de brincadeiras con xogos clásicos, pois dándolle un toque a galega, neste caso co certificado de lingua galega, con nomes de, parecen actores galegos, pero que non son casi, con personaxes de Mario, eso, pues, lugares con negua de Galicia, pues tamén lle metemos aí un guiño Mondoñedo Gil en lugar do Silent Hill. E nada, por pechar un pouco cos datos que temos agora mesmo, pois estamos sumando 275.000 visualizacións entre todas as redes sociais, tamén 5.000 seguidores en redes, todo isto, eso, lembramos, nun período de 18 meses, tamén con un parón do verán pasado. De momento, digamos que o sitio máis fácil onde podemos atopar contido ordeado sería o propio YouTube, porque TikTok e Instagram e todo isto pues, é un pouco máis un caos, pero en fin, eso, no YouTube pues, sumamos xa máis de 150 vídeos e tamén que non están citados aquí, pues eso, Spotify ou iVoox tamén nos que veñen sendo os programas tipo podcast os que se poden escoitar. Nada, pois agradecervos tamén a vosa atención por aquí e calquera dúbida que poidades ter sobre o proxecto ou apunte sobre videoxogos en xeral, pois benvido. E senón, nada, agradecer tamén o espazo que nos deixou aquí a Maker Faire para falar un pouquiño. E que tamén mañá, por se alguén anda pola zona de eso, do Museo do Gallás, que estaremos tamén por ali pola mañá nun stand. Vale, non me pregunto. Vale, pois despedimos. Moitas grazas.